Proxectos libres de IA, Open Medical LLM Leaderboard. Continuamos coa publicación de artigos sobre proxectos libres relacionados coa inteligencia artificial. Neste artigo faremos un repaso do Open Medical LLM Leaderboard. Ao longo dos anos, os modelos de linguaxe grandes emerxeron como unha tecnoloxía revolucionaria cun potencial inmenso para transformar diversos aspectos da saúde. Algúns modelos demostraron capacidades notables na comprensión e xeración de texto similar ao humano, converténdose en ferramentas valiosas para afrontar tarefas médicas complexas e mellorar a atención ao paciente. Mostraron un gran potencial en varias aplicacións médicas, como preguntas-respostas médicas, sistemas de diálogo e xeración de texto. Ademais, co crecemento exponencial dos rexistros electrónicos de saúde, a literatura médica e os datos xerados polos pacientes, os LLMs poderían axudar os profesionais da saúde a extraer información valiosa e tomar decisións informadas. Non obstante, a pesar do inmenso potencial dos modelos de linguaxe grande na saúde, hai retos significativos e específicos que precisan ser abordados. Cando os modelos se usan para aspectos conversacionais recreativos, os erros teñen poucas repercusións. Isto non é o caso para usos no ámbito médico, onde unha explicación ou resposta incorrecta pode ter consecuencias graves para o cuidado e os resultados do paciente. A precisión e a fiabilidade da información proporcionada polos modelos de linguaxe poden ser unha cuestión de vida ou morte, xa que poderían afectar potencialmente as decisións de saúde, o diagnóstico e os plans de tratamento. Para aproveitar plenamente o poder dos LLMs na atención sanitaria, é crucial desenvolver e comparar modelos utilizando un conxunto específico deseñado para o dominio médico. Este conxunto debe ter en conta as características e requisitos únicos dos datos e aplicacións sanitarias. O tabuleiro de clasificación Open Medical LLM ten como objetivo rastrexar, clasificar e avaliar o rendemento dos grandes modelos de linguaxe en tarefas de resposta a preguntas médicas. Avalía os LLMs a través dunha ampla variedade de conxunto de datos médicos. O tabuleiro ofrece unha avaliación comprensiva do coñecemento médico e das capacidades de resposta a preguntas de cada modelo. Os conxuntos de datos cobren varios aspectos da medicina, como o coñecemento médico xeral, o coñecemento clínico, a anatomía, a xenética e outros. Conten preguntas de opción múltiple e preguntas abertas que requiren razoamento e comprensión médica. Esta plataforma permite aos investigadores e profesionais identificar as fortalezas e debilidades de diferentes enfoques, impulsar novos avances no campo e, en última instancia, contribuir a unha mellor atención e resultados para os pacientes.